Gallego, valenciano son de los más altos y ahora los ves en directos y es así, vaya. Aí estamos vendo, Bergantiños gañou con moitísimos apretos o Negreira, 2-0, pero un resultado enganoso porque os dous goles chegaron nos últimos 3 minutos. Estamos vendo este tanto anulado a Rubén Rivera por fora de xogo, esta ocasión moi clara de Baleato. Temos que facerlle algo aí aos postes en Carballo para claro, que vaya para dentro. Recurtar un poquinho. Sí. Minuto 87, fixadevos onde estaba o lateral Borja Facal para conectar ese remate de cabeza. Estaba arriba con todo o Bergantiños. E no minuto 88 chega ese golazo de Pablo Antas. Eu pensaba que era unha prevaricación túa, que estivera incluído entre os mellores goles, e despois cando vin, digo, pois non, sí que é un golazo. Está ben, Tremendo. Pois pegou aí pegadiña a escadra. Veña, Mosqui, Rocío, Compos, Bergantiños, tamén hai que mollarse. Eu o que non esperaba era, sí que esperaba